Medio do mes, viñamos ao 24, e viñamos ao 12 a Canedo, e despois fixemos no Vizo, a feira tamén no Vizo, no Vizo. E viñamos para nos divertir, e viñamos a andar e conocíamos a xente toda. E falábamos uns cos outros agora, que hai no coche, que ven? Non teña idade. Non ten nada. Non te acordas de ver a feira no Vizo? Sí. Porque éramos non, Hai tantos anos. É parece En Canedo, a feira do 12. En Canedo. E a feira conocíamos a xente. Claro, xunto a que había un taxista que viña Xente, xente, O señor que tiña máis cartos que a Manolita, tiña o señor Rodrigo, que era de Canedo. Mira a feira. A feira. A feira. A feira. Ademais, fomos arreglar os fauciños alí tamén. Cousiños xa tú non sabes. Ainda estuvo hasta ahora, ainda está ahora martelando, ahora non. Eu tamén tiñas á tarde, se tiñas que traballar, tiñas que... E soltabas aí, para o baile, para paseares pola feira adiante. Se conta aí, Manuela. A feira, ibas pasear pola feira, fixaste ti, ibas pasear pola feira porque a feira íbase traficar con mercancía, Claro. pero tamén se iba a buscar mozo, non? Tamén, para os mozos. E nós non íamos vender nada. Nós íamos para mocear, íamos para falar ca xente. Chegábamos ás feiras e paseábamos de arriba a abaixo da feira de Carnota, e en Canedo. E bailábase nas feiras, bailábase. Años, antes bailábamos, pero nós xa non guardábamos os bailes, xa marchábamos antes que ás 10 tiñamos que estar na casa, eh. Ás 10 Antes non era hoxe. Ás 10 tiñamos que estar na casa. Esta señora diz que bailaba moito. E esta bailaba tamén. É que bailaba todo o Cristo, a mocidade toda. Si tiñas que estar ás 10 na casa en Quilmas, a feita en Carnota, tiñas que marchar ás 9 xa. Xa, a andar, eh. A andar, ir para lá, máis para aquí. E por onde ibas? Había Carretera. Non había carretera. Había. Esta carretera? Sí, non estaba como ahora, non. Polo monte íñamos para adiantar, non para adiantar. Polo monte iría, diría, pero de noite non. De noite non. De noite polo monte viñamos para ir, para chegar máis de contado, non? Hasta o Badibois, e despois do Badibois iñamos a andar. O sea, de Badibois cruzabas polo monte. Sí. Polo Corrozal. Polo Corrozal, sí, polo Corrozal. Arriba. Para chegar máis de contado, non? Ajá. Era costa, eh? Sí. E despois sí. Mira, o camiño do Corrozal, eu teño entendido que hai dous nombres que se chaman Onde Sadora. Hai dous Onde Sadora. Dous? Onde Sadora. Ai, sí, a subir o Corrozal. Hai, subindo o Corrozal, xusto ao acabar a calzada. Acabar o alto, alí rasábase. Aí rasábase, aí onde Sadora. E despois, antes de baixar a Quilmas, Tamén outra vez. Rasaba, sí. O sea que hai dous onde Sadora. E máis en no Badibois, se querías ir polo monte, rasabas en Badibois. Así. Ao salir da carretera, ao salir da carretera, que era por allí para Sí, para o monte allí, allí arrasabas. E cando che foi da guerra, morrera un, e fomos ao enterro, e chegamos ao Badibois, e había unha muller que rasaba. E rasou por Franco, pola alma de Franco. Era de morrer. Ella non morrera, estaba na guerra. Era para que nos cuidara. Rasaba que despois berráballe, porque fixera iso, dixo, para que acabara a guerra dunha vez. Dixémoslle, pero vos porque dice a rasar por Franco, que Franco está na guerra matando xente, como a todos. E dixo, para que acabe a guerra dunha vez. E que veñan a xente para as casas. E acabouse o rosario en Badibois, e mando máis arriba. Enrique, pero cando rasaban aí, antes de subir para o monte, Sí, viña a xente do Pindo a San Mamede. A San Mamede. Ah, non había iglesia no Pindo. Non, non, ah, non. Ah. Naqueles tempos, naqueles tempos. Ah. De acordo eu, eh. Os mortos tamén, os difuntos Eu a miña xente teño enterrado en San Mamede, eh. Sí. De acordo eu vimos ir do Pindo a San Mamede. Eh. Viñan ao enterro, viñan ás funerarias, e a volta que viñan antes de coller o monte. Sí. Rasaban, Rasaban abaixo. alí, alí ao salir da carretera rasaban. Sí, sí. Sentábanse diante da casa aquela Daquela casa. diante daquela casa. Se sentaban na casa, homes e mulleres. No. Pero era cando viña nosa moneda, eh? Non era agora de los que ten aí, Es que viñan antes. Ahora non se ten esa moneda enterrada. E iñan e viñan polo cruzado. Eu no 67 vin enterrar o meu home alí na Sanamedia. Non? O meu home está enterrado en Sanamedia, mas os meus fillos están en Sanamedia. Morreu agora. E mira, e que é o que se rezaba alí? Un Padre Nuestro? Padre Nuestro, unha Ave María nomás. De rodillas ou...? A xente que se arrodillar, arrodillaba. E había xente que se arrodillaba. Eu creo que rezaban o rosario tamén algunha vez. Sí, que algunha vez a mocidade marchaba que se aburría, non? Que era moi... Rezaba demais xa. Xa descansaba. Cansaba un pouquiño xa, eu tamén me acordo diso. Ahora non se reza nada, no velatorio se rezaba toda a noite. O sea que rezabas ao salir da carretera antes de empezar no monte. Despois acababas de subir o Currusal e alí rezabas outra vez porque era despedirse da iglesia porque deixabas de vela. Víamos na iglesia, eh? No Currusal víase a iglesia. E alí rezabas mirando para a iglesia, entendo. Mirando para a iglesia. E despois seguías E despois hasta xa a baixada que A baixada, que alí xa perdía o chan de San Mamede, xa perdía de vista. Xa perdíamos o chan de San Mamede, despois xa que tiña xa a curva, aquí máis ao pico. Eu de rezar non me acordo. Tengo gana de rezar. Os carguitos que levábamos. Viña de Muros e dixía meu pai, se vendes en Serres, dá xa a volta para ir despois ao Pindo. E chegaba á casa e colle por ao Pindo co cesto e máis ca olada por riba aínda. E hai que rezar. E eu vou a rezar. Tiña ganas Pouco me tocara, pouco me tocaba. Pero, a ver. Era rezar, rezaban, era, pero era outro tempo, non? Era outro, Era anterior. Un pouco máis, sí. Uns anos antes que vir eu ao Pindo. Pero rezar non. Pero que dixeste, ti viñas dunha feira, chegabas a casa e mandabas pa outra. No, si viña Viña de Muros, que íamos vender a Muros. Marchábamos ás 6 da mañá, non, María? Ás 6 da mañá para Muros, pola costa. E viña de volta e dixía papá, se vendes en Serres, que se vendía en Serres, a fariña que tiñamos no muiño, no muiño de Maquías, que se dicía, e vendíase en Serres, e dixía eu, papá, pero teño que vir eu só, e viña eu só, iña a mirar para atrás, que dicía se cantaba o macizo, O home dos outros. Nata da maciza, o macizo, o macizo, cantaba que viña a coller a xente, eu viña a mirar para atrás e a correr, mirar para atrás e a correr, chegaba á casa, e collía outra vez o dous ferrado de fariña, e colle por o pindo. Dous ferrados, sería moito cariño. Dous ferrados, sí, dous ferrados, 20, 20, 20, 40, e máis dous ferrados na carta aínda. E mamá algo máis. Hostia. Que non lle podía eu suspender no aquilo, e arrodillábase así, na mesa da cociña, e torraba polo cesto. Sí, dous ferrados e medio. E agora conto os de ahora di non te enrolles. Eso. Non te enrolles. E cando lle di a Olga, digo, bueno, porque digo, miña filla, eu se tuveras que ir ti polo monte, ti só e vir de volta con dous ferrados e medio de fariña, e digo, mamá, non me contes estas cousas, non me contes estas cousas. Así, Ah, non creo, eh? así como te digo. Pero non era macizo. Pois pode non O creer macizo, que é verdad. contaba un macizo que dis que andaba atrás da xente. Nata da maciza, o que era. Como digo ahora que anda calquera que anda por aí collendo atrás das mulleres. Non chamaba un macizo. Era nata, chamaba, era nata, era nata da maciza, non sei se era nata, Maciza, eu acordo nata da maciza, macizo, pero era de Serres. É con esto hai 50 anos, era de Serres. Era de Muros, e chega a nata, e dicía, chega a nata, e escapaban como se era, e veñen os pistoleros. E viña mirando para atrás, mirando para atrás, mirando para atrás, a correr, se viña a correr con medo. E viña só, se fora outra xente, viña para a plaza, pero eu como levaba fariña, outra xente Xa vendías antes de levaba o leite, aí, por todo, eu levaba fariña, e xa me collía aquí en Serres, para os porcos, para as galiñas, papá dicía, ves xa de volta, para despois ir ao shopping de miña filla. E despois ia por aquí. Para Muros iba con xente, pero de volta viña só. E por aquí tamén viñamos máis. E viñamos. Tiñas que cambiar de mercancía por ir hasta Muros máis outras, eh? Para vir todas xuntas. Non levar a fariña, levar as E leites. cando empezamos a vir no coche, viñamos arriba por 4 pesetas, abaixo era un peso. E arriba era 4 pesetas. Pero dixía mamá, e sabe os cables da luz que nos tocan, que nos trompezan na cabeza e tal. Moita xente iba arriba, iba tanto como abaixo. Eh? Que iba xente arriba e tal. Arriba, eu viña arriba que valía 4 pesetas e abaixo valía 5. Viñan a tope os coches de Claro. cargados de xente arriba. Arriba, E non pasou nunca nada, manda carallo. E acordas ti que tiñamos Manda muiño, carallo. E viñan 30 personas ou 40 arriba no teito dun coche. Que traían os asientos, había asientos arriba, eh? Traía asientos arriba. Madeira arriba. Ai, la vida bendita. Sí que Había de ir no coche en línea, ma. No coche en línea, Hombre, non estaba no terreo, e vai, eso sendo eu unha rapaza, non? Íamos ás patacas, e aí vai, non eran excursións, e aí vai unha discursión, e dicíamos, e Dios, así, nós en cata que forase os coches pola carretera, tan contentas que nos. Poñíamos cando viña un coche. Anda carai. E cando eu iba á escuela, donde está o restaurante de Pila, alí. Sí. E unha vez, claro, cando o final de Ramiro de Cambeiro trouxera un cochiño blanco. E vimos todas as rapazas para fora para rir, era unha aiga, Dios mío. Era unha aiga, como se nos tocara a lotería. Anda carai. Antes non vías nada, cando vías un coche, miña neña boa, como se tocara a lotería. Vamos para fora la aiga, e viña a aiga. Viña a aiga, a carretera toda eran crois, a aiga dábache tempo abondo de vela porque viña moi amodiño. Pero eran crois, non era carretera como agora. Bueno, antes era unha necesidade. E para ir no coche algo, colgábaste na escaleira que daba atrás. Pois esperar o coche á porta, dicíamos ás noites, imos esperar o Pegaso. Imos esperar o Pegaso. Cando viña ás 10 da noite, e despois o Pegaso arrancaba e iba, ron, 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 e vai colgábamos na escaleira para ir un pouquiño no coche. De carallo, eh? Cando cambiou o mundo. E iba máis contento que se foi un pouco no coche, mira que contaba. Se foi un pouquiño no coche. E cando che daba un caramelo lá. Cando che daba, que poucas veces che daba. Ese caramelo papaba nos rapaces todos da escuela, todos chupaban dese caramelo. E se non me das unha chupada, non xogo contigo. Despois, facías así, tal, eu te iba botando o caramelo. Do demo gripe había, compañero, do demo gripe. E machucos, ao final de meu avó e meus sobriños dáballe machucos de carallo. Claro, dáballe o leite, e máis se botaba os carochiños, o leite callado, antes pasaba por el porque se podía jalar o rapaz, que non tiña dentes e el tiña dous. Machucáballe ben machucado, e o rapaz comía, o rapaz un toro, un toro. E agora vai que lle dan o leite colado, leite colado, leite colado, empanizado da outra, non valen un carallo. Dábame un osiño de rompelo mentre se curaba o porquiño, non? Entón outra irmán que teño que tamén era inteligente dicía: non queres que che ten un verme no medio, non ves que che ten un verme. E entón dáballe porque tiña o verme no medio que era a médula. E eu non o comía, pero ela comía do verme. Sabes? A xente tamén era lista, eh? A pesar de non haber moito que comer, era lista de carallo.